35 persoas integran as ecobrigadas de amigos que traballan en espazos de gran valor medioambiental para a súa conservación. Este proxecto que mestura a economía social e ambiental vende sumar un novo patrocinador coa incorporación de Cobre San Rafael. Pois a idea é que patrocinar a ecobrigada, que se dedica á limpeza de moitísimos enclaves naturais. Nós, Cobre San Rafael, a verdade que temos implantado no noso ADN realmente o cuidado, a sostenibilidade, a recuperación ambiental, realmente un dos motivos, unha das claves que nos move en todas as nosas accións, e a verdade é que encaixamos perfectamente no que pretendemos nós e no que fai Amicos, co cual a simbiose e a conexión é fácil e directa. Esta mañá presentaban o acordo no marco incomparable do Miradoiro da Pedra da Rá, xunto con representantes do Concello de Ribeira. En este caso estamos en este maravilloso paraje do Mirador da Pedra da Rá, tamén para celebrar esta alianza entre Cobre San Rafael e Amicos, que digamos que gracias ao seu apoio pois axuda a reinserción laboral de persoas con discapacidade, o cal pois é un motivo de celebración e damos as gracias e os agradecementos dende o Concello de Ribeira. Dende Amicos resaltaron unha importante labor que levan a cabo os brigadistas, máis agora en época de risco de incendios, contribuindo a manter o monte limpo e coidado. O 90% das nosas actividades teñen que ver con restauracións ambientais, con reforestacións, con posta en valor de elementos. E temos que ser conscientes de que este é un elemento cada vez máis importante e que ademais temos que poñer o foco nel. Nós nos hemos enfocado moito neso, hemos dedicado, por unha parte, grandes esforzos a buscar partners, pero por outra parte a formar xente e a facer actuacións de conservación e posta en valor, que é a parte principal do que fan as 35 persoas con discapacidade que forman parte. Gracias tamén a Amicos, que nos dan unha oportunidade a persoas con discapacidade e que nos axudan a insertarnos na sociedade.